¿Alguna vez nos paramos a pensar qué significa de verdade empezar de cero? Pois ben, hoxe imos mergullarnos nun guión fascinante que explora precisamente iso, pero dun xeito moi especial. E a cousa é que esta historia non nos dá unha resposta sinxela a esa pregunta tan universal. Non. O que fai é presentarnos un crevacabezas simbólico e a verdade moi fermoso. Así que, para comezar a entender este enigma, o primeiro paso é coñecer o noso protagonista, e, sobre todo, o mundo no que está atrapado. E aquí o temos. Coñecemos a A. E A é, literalmente, a imaxe da desolación. O seu mundo enteiro reducido a isto, unha habitación baleira e unha simple páxina en branco. Entón, como sae A deste baleiro? Pois todo comeza cunha palabra, unha soa palabra, que, e isto é o interesante, é o propio crevecabezas que ten que resolver. E aquí está a clave de todo. A historia enteira xira arredor das letras dunha palabra serbia. A palabra é početak, que, como vedes, significa comenzo. Todo está aí dentro. O máis curioso de todo isto é que as letras non son só letras. Non, actúan como se fosen personaxes, cada unha co seu propio papel simbólico na viaxe do noso protagonista. E fixademos, por exemplo, en A. Non é o comenzo real, senón un falso comenzo. Claro, A está completamente perdido. E é xusto nese momento cando aparece unha especie de guía cun unha pista algo misteriosa, pero, como veremos, absolutamente crucial. Esta figura é unha especie de mentora. Entra na historia, pero A non a ve. Ela simplemente observa a súa loita e ofrécelle unha guía que, polo de agora, ele é incapaz de entender. E que lle di? Pois revélalle que a clave de todo non está onde el pensa, non está no principio da palabra, non. Está na sexta letra, na T, e ela chama o punto de inflexión. Isto, claro, cambia todo. É un xiro fundamental. O foco deixa de estar na páxina en branco, no exterior, e pasa a ser unha viaxe cara ao interior. Así que segue esa pista, e céntrase na letra O. De repente, a súa forma de círculo xa non é só unha letra máis. Convértese noutra cousa, nun espazo, nun centro que ten que explorar. E que atopa dentro dese O? Pois aí aparece outro personaxe, Uz. Ao principio é como unha sombra do pasado, non? Un recordo caótico da súa frustración, da súa loita coas palabras. Pero, ollo, porque algo cambiou. Desta vez, Uz ya non é esa sombra caótica que o atormenta. Ahora é un reflexo claro de si mesmo. E isto é un sinal inequívoco dunha transformación interna moi profunda. E entón, cando chega a mensaxe clave, a instrucción máis importante de todas, que ven da súa propia voz interior, agora clara. Esquece as letras, mira dentro. A resposta nunca estuvo no papel. Vale, este descubrimiento interior é o punto de inflexión definitivo. Leva ao gran avance de A e, como imos ver, a unha transformación total da súa realidade. E que fai A? Pois obedece. Deixa a un lado as ferramentas externas, adeus a pluma, adeus ao papel, e fai algo moi sencillo pero potentísimo. Mira o baleiro, pecha os ollos e entrégase por completo ao seu mundo interior. E cando volve a abrir os ollos, o cambio é abrallante. A habitación poirenta, o cuarto balero, transformouse. Agora, na mesa, hai un vaso de agua, un símbolo universal de vida, de renovación. Pero aínda queda o xiro final. Nese momento, A entende o todo. E a sétima letra, aquela figura mentora que o guiara, era en realidade o verdadeiro comezo. O comezo que levaba todo ese tempo buscando. Ao final, a mensaxe é incriblemente clara. É poderosa, non sé. Un verdadeiro comezo non é algo que se escribe nunha páxina en branco. É algo que nace dunha toma de conciencia interna. E todo isto deixanos cunha última reflexión para pensar. E se esa páxina en branco que ás veces tanto medo nos dá non fose en realidade un baleiro que hai que encher? E se en vez diso fose unha invitación para mirar cara adentro e atopar o que xa levamos alí?